Onte presentábamos o relanzamento da marca Galicia Calidade e eu decía que ten que ir moito máis alá do que todos entendemos como Galicia Calidade, paisaxes, gastronomía, maneira de ser, eso tamén, pero Galicia Calidade é facer ben as cousas, aquí e fora, e que nos recoñezan como eso, como un lugar que ten magnífica xente que sabe facer moi ben as cousas. Por iso eu me alegro moitísimo de que os servicios de emerxencia, voluntarios e profesionais que hai en Galicia, sexan unha parte moi importante, unha das máis importantes desa Galicia Calidade que temos aquí e que queremos levar ao mundo. Moitísimas gracias. A xente moitas veces nos pide, nos empuxa, nos exixe, e, por suposto, está no seu dereito, nos obriga de atendelo, que atendamos o visible, o urxente, o de todos os días, o que, se non se fai, se nota inmediatamente, e se se fai, o efecto tamén é inmediato. E, por eso, ás veces, apostar polas emerxencias, por aquelo que aparentemente non se aprecia porque non se necesita, e o día que se necesita máis que ninguna outra cousa, a veces non é fácil nin é sinxelo, porque supón investimento continuado en mellora, en formación, en equipamento. E é rendible? Claro que é rendible, porque o día que fai falta, se non o tes, arrepínteste toda a vida.